A nosa estrategia de desenvolvemento local participativo está basada nas persoas, non? E realmente as persoas máis importantes no GAL pois, son os propios promotores, que son os que nos garantizan a execución do programa. O que vimos era que era un proxecto diferente, nun sitio diferente foi o que nos animou con todas as dificultades que nos encontramos no camiño. Eu terminei a miña carreira de AVE e fixen o meu proxecto final sobre como montar unha conserveira artesanal. A idea surdiu fai moito tempo, porque posto que eu xa era moi amante do modernismo naval, pois sempre foi unha cousa que tuve en mente, poder plasmala aquí nun local, sobre todo en Fisterra, na miña terra, pois a verdade que foi moi grata. A idea de facer este proxecto xurdiu nunha visita casual a Fisterra, apareceu esta edificación e finalmente, pois, despois de moitos quebradiros de cabeza, decidimos por comprala e embarcarnos neste proxecto. Eu tiña unha pequena depuradora no Porto de Muros, cun moi bo equipo de traballo, vin que había subvencións do GAC e máis da Consellería, e nada, fixos un proxecto e levouse a cabo e hasta a fecha isto foi un éxito total. Sempre pensei, tuve aí esa inquietude de emprender e foi unha oportunidade. Son proxectos arriscados, en xeral, pero o camiño que leva desde os primeiros bocetos hasta a finalización do proxecto é tremendamente positivo. Bueno, pois eu, desde o meu punto de vista, penso que vai estar tendo un impacto moi positivo. Eu asistí aos 4 talleres presenciais que se fixeron, vin que había realmente conexión entre os promotores, que había xa traballo en rede entre eles. En primer lugar, que evalúen o teu plan de negocio e que o vexan apto para recibir unha axuda deste tipo, e máis que o porcentaxe que recibimos nós, quere dicir que a túa iniciativa está ben planteada, que ten un futuro empresarial. Ter xente profesional a cual che podes asesorar e podes contar con ela cando tes dúbidas, pois a verdad que é un apoio moi importante. Que me axudou? Pois a aclarar ou ter un prisma de visión diferente do que podía ser un negocio, a onde queríamos enfocalo e anticiparnos ao que podía vir. Supuxo moitísimo, prácticamente a decisión final de tirar para diante co proxecto foi a concesión da axuda. Que te axuda a medrar e a dar os primeiros pasos máis seguro. Contar todo eso para que ao final a xente entenda realmente que é o que está comprando, que é moito máis do un simple máis produto. unha experiencia que un produto en sí, non? Sí. É unha maneira na que o GAL reforza a axuda monetaria que se lle dá aos proxectos, porque temos que decir que esta axuda en especie pois ten un coste monetario, e é unha maneira na que eles se sinten cómodos, integrados no GAL, que é o que a nos nos importa. Pois para min o ter fondos do GAL pois foi unha motivación máis grande para poder levar a cabo o proxecto que tiñamos en vista para facer. O que nos axudou foi un impulso económico importante, sobre todo por todo o que nos encontramos para poder deixar un sitio único, un espacio único nun sitio único. O cal, sin esta axuda non se houvese seguramente levado a cabo ou non se levaría a cabo con tanta profundidade o proxecto. É unha responsabilidade do GAL asegurar que os proxectos que financia pois funcionen ben. Recibir formación en responsabilidade social empresarial e en outros aspectos que se divulgan ao longo desta estrategia. A parte do networking, que me encantou, poder coñecer ao resto de promotores que de outra maneira non os coñecería, ademais de eso, que me encantou, tamén as reunións individuais nas que se centran moito máis nos problemas concretos que ti podas ter ou nas carencias que teño o teu proxecto. A formación pois aportou seguridade en moitos aspectos do proxecto no que un está máis, ten menos coñecementos. Pois asesoramento pois no plan de negocio, poñernos en contacto con outros proxectos do territorio, da zona. Xa que coñeces a outros emprendedores con proxectos tamén nalgúns aspectos similares en outros completamente diferentes, é unha experiencia moi enriquecedora para todos, supoño.
A miña experiencia como emprendedora está sendo pois un viaxe no que estou descubrindo moitas cousas, tanto a mí mesma como, bueno, como funciona o mundo empresarial, en concreto o mundo no que me movo, que é da procesado de alimentos, a venta, porque un emprendedor ten que ter como todas as cualidades, non sirve que pagas só unha cousa ben. Ao final, como se suele decir, ven os resultados e moi contento. Pois o futuro é que nós temos un programa de axudas vixente hasta o ano 2020 e que vai haber varias convocatorias de proxectos e a nosa idea é que este proceso formativo para os promotores, que digo que é voluntario, o promotor asume o compromiso se quere e se non quere non o asume, se vai a repetir ao longo de todas as convocatorias de proxectos porque a experiencia desta primeira convocatoria foi moi positiva. Conseguir que siga medrando e a xente siga evolucionando, tanto eu como os traballadores. E anímicamente foi como un impulso positivo para seguir adiante, para levar a cabo o proxecto. Todo o camiño aporta, son ganancias personales. Como di outro, hai que seguir os soños e os soños hai que leválos a cabo, sempre que se poda.